Digamos, facemos un pouco de todo, como periodistas, reporteiros. O final é iso, é que se fagan cousas, é que amosar que, aínda que parezca que Pantón está morto, que temos vida e que se fan cousas. Todas as cousas que moitas veces non lle damos importancia e que realmente a teñen. Temos moita historia, moita cultura, moitas tradicións que moitas veces son esquecidas. E sempre que me preguntan, eu sempre contesto que é por orgullo e dignidade. Orgulloso de ser do rural e por, digamos, darlle dignidade ao rural. Organizamos unha visita a estas telleiras, unha visita guiada. A xente, digamos, maior que o viviu, contache o que viviu ali. E lle gusta que se vai ali, que se lle dé importancia. E logo hai xente que sorpréndese que en Pantón teñamos todas esas cousas. Nos sabemos que a telleira máis antiga é a da Bastida, en Mañente, na parroquia de Mañente. Estaríamos falando entre o século XVIII e XIX. E logo virían estas telleiras, que son as máis famosas. De feito, a maioría delas son elaboradas por xente de Pontevedra. Digamos que ali, entre o concello de Aguarde e o Rosal, ve unha gran tradición que veo aquí movida por... Temos o material, a materia prima. No Val de Lemos temos a arxila. Entón, eles, digamos, tiñan os coñecementos e viñeron aquí a montar moitas telleiras. Arrancabas o barro a mao, cartabas en cestas, pa aquí a mao, pois amasaban con cabalo, con a noia desa dando voltas todo o tempo, e pois, collendo con a mao, metían a forma, tiñan unha manivela, que non había corriente, non había nada, unha manivela, e iban sacando o ladrillo e a tella. O mellor ladrillo era de aquí, porque era un barro moi fuerte e salía un pouco grazado. E ese pegaba nas masas moi ben. E pois, lo querías cortar en tres cachos, lo cortaba en tres cachos. Que ahora, lo que agora non se corta, ese se cortaba. Pois viñan de Guillarei todos, esa parte, porque aquí non sabían traballar. Aquí non valíamos para isto, porque era moi esclavo. Éramos esclavos, nosotros aquí non éramos tan esclavos. Temos as novas tecnoloxías, e por que non as aplicamos de forma para intentar conectar dous mundos, como un mundo, digamos, moderno e outro mundo non tan moderno? Por exemplo, fixemos unha reconstrucción en 3D, realmente moi visual, e a xente gústalle moito, porque agora ves todo ruínas, pero realmente era un sitio. Cando a xente volve ver, pois ilusiónase e di, ah, mira, isto era, aquí guardamos as cousas, entón eso. Realmente é o que máis nos interesa, non que teña moitos me gustas en Facebook ou en Instagram, que nos guste, que a xente que o viviu se este orgullosa, este contenta. Realmente temos unha historia moi profunda e moi grande que moitas veces ves esquecida. De feito, as telleiras, agora estamos nun forno dunha telleira e non ten ningún tipo de protección. Eu penso que na Ribeira Sacra hai unha... o que máis se vende e logo está o que realmente se esquece. Eu penso que os lugares así teñen un gran potencial. Como o turismo industrial ten moito tirón e moitas veces esquécese. E ti podrías pensar que é un feísmo arquitectónico, pero se te paras a pensar, dis, ostras, teño unha telleira do século XVIII e XIX, é, digamos, unha arquitectura diferente a que sempre se amosa, e algo que tamén se debería, digamos, defender, porque tamén a nosa arquitectura.